O Concello de Sanxenxo e Portos de Galicia traballan en común para mellorar o aspecto da vila de cara á época estival. Ambas entidades están levando a cabo un proxecto para renovar o paseo dos barcos da vila. A obra ten un custo de 90.000 euros e inclúe a renovación da pasarela e da parte da estrutura. A renovar outra vez este paseo que tempos ora vai a fazer 18 anos e quería unha renovación, entón estáse cambiando as madeiras. A Xunta de Galicia, a través de Portos de Galicia, o que fai é cambiar o que son as tablas todas que está mal, bueno, prácticamente o 100% do entablado, e nós vamos a cambiar os maceteros, a condicionar un pouco mellor, poñer este paseo que está tan concorrido, sobre todo na temporada estival, pois poñer un pouco máis cómodo e máis bonito, se cabe, non? O proxecto, executado pola concelleira de Urbanismo Flavia Besada, inclúe zonas de descanso renovadas e novos elementos axardinados, como 30 novas xardineiras metálicas que se intercalarán entre 35 bancos de granito. En esta parte de aquí lo que vamos a levantar todas las tablas y sustituirlas por tabla nueva. Y aparte el Concello, lo que decía el alcalde, es que han diseñado unos nuevos bancos y unas nuevas jardineras para darle un nuevo aire al paseo, ¿no? Aproveitando a visita, a presidenta de Portos de Galicia e o alcalde mantiveron un encontro de traballo cos mariñeiros de Sanxenxo para tratar a organización da pesca na zona. Afortunadamente o Porto Pesqueiro de Sanxenxo está crecendo en persoas que queren participar na pesca, polo tanto é a obrigación tanto de Portos como do Concello de darlle o espacio que merecen para poder facer o seu traballo nas condicións que sean boas, non? En este momento eu creo que sí, que habrá que buscar unha fórmula nese espacio que teñen os pescadores para que teñan eso, pues, o que les pidan dentro dun orden, sabendo que vivimos do turismo e temos que saber convivir, pero eu teño que dicir que este Porto Pesqueiro foi un dos poucos que se fai en Galicia xunto cun deportivo que convivan as dúas actividades ben. Eu creo que como imos ben vamos seguir facendo así. Portos de Galicia e Concello de Sanxenxo mostráronse dispostos a continuar traballando en común para realizar máis melloras na vila. As obras da pasarela agárdase que se rematen ao longo do mes de maio.